Marea traerá a dignidade á vida política. En Marea quere representar a recuperación da dignidade, quere representar a ética. Este domingo non vos quededes na casa, non vos rindades, foi o momento de indignarse, é o momento de comprometerse, é o momento de non renderse, é o momento de explicarlle a xente que coñezades que o domingo hai dúas alternativas. A alternativa da honestidade, da decencia, da ética, da política social que representa en Marea, ou a política da noite, a política da corrupción, dos recortes, do malestar do Partido Popular. E nós creemos que non é hora xa do Partido Popular, non é hora da indecencia, é hora da honestidade, non é hora do PP, é hora de Marea, non é hora de despilfarrar nin de roubar, non é hora do PP, é hora de traballar para a xente do común. Por iso vos pedimos que o día 25, polo pan, polo traballo, polo teito, pola dignidade, polos dereitos, que non vos quededes na casa, que non vos riades, que salgades á rúa, que berredes ben alto e claro, que sí, que entre todas e todos podemos acadar un mundo máis xusto para todas e para todos vos. Hai